A Xunta notificou oito concellos da comarca do Barbanza que son beneficiarios das axudas para a mellora das súas infraestructuras turísticas. As achegas teñen como obxectivo facer os concellos máis atractivos. A Xunta de Galicia vén de notificar a un total de oito concellos, mancomunidades e consorcios locais ou agrupacións de concellos da comarca do Barbanza que son beneficiarios das axudas que o goberno galego reserva para impulsar actuacións de posta en valor da riqueza histórica, cultural, patrimonial e paisaxística do rural con máis de 175.000 euros. Sufragaranse, entre outras, accións de embelecemento dos accesos e bens declarados de interese cultural, iluminación ornamental, recuperación e creación de miradoiros paisaxísticos ou recuperación de elementos de interese etnográfico ou da arquitectura tradicional, entre outras, co que se pretende seguir impulsando Galicia como un destino fiable e de calidade, potenciando os valores que caracterizan o modelo turístico galego e que cobran especial importancia no contexto actual, como a natureza, a paisaxe, a enogastronomía ou o Camiño de Santiago. As achegas para a mellora da accesibilidade e sinalización dos recursos turísticos van dirixidas a mellorar a calidade dos recursos dos concellos para facelos máis atractivos aos visitantes. Estas subvencións están orientadas ao fomento e posta en valor da riqueza histórica, cultural, patrimonial e paisaxística. No conxunto da provincia da Coruña, notificouse a 53 concellos que son beneficiarios destas axudas cun orzamento que supera os 1,1 millón de euros.